de emprego, que suba ahora mesmo José González, xa está por aquí, ao escenario, porque vai entregar o premio a traxectoria e compromiso persoal co sector. Moi boas noites, conselleiro. Moi boas noites. Aquí temos xa o premio, que neste caso é para don Luís García Florido. Antes de que suba, vou ler a motivación que levou a elixir a este premiado, porque a figura de García Florido é unha mostra viva do compromiso da administración co sector empresarial da pedra. Durante máis de 40 anos de servizo público na área de xestión mineira, Luís García Florido foi parte esencial do desenvolvemento e evolución do sector, dende un modelo extractivo ata a súa realidade industrializada e exportadora presente hoxe en máis de 50 países. Agora sí, forte aplauso para Luís García Florido. Esto es un atraco total. Si yo no pensaba venir hoy, porque dijeron que viniera por aquí. Muchísimas gracias a todos. No sabéis lo que supone esto para mí, pero casi me va a dar algo, porque... Gracias. Non sei se o conselleiro quere tamén dedicarnos unhas palabras. Gracias. Eu simplemente dar as boas noites aquí. Despois do que dixo o alcalde de Porriño, pouco máis se pode contar. Simplemente 3 mensaxes. Parabéns a todos os premiados, a Luís, que acabamos de ver. É a primeira vez que me pasa que se sorprenda tanto un premiado, evidentemente, non? A segunda mensaxe é que dende a Xunta de Galicia, dende logo, apoiamos a sectores, como non pode ser de outro xeito, tan estratégicos como é o da pedra natural. Eu creo que esta feira, o decía Alejandro, xa é un éxito, se ten que repetir, que se faga unha gala pois onde está a orixe da materia aquí, nesta canteira, pois eu creo que é moi simbólico tamén. E a terceira mensaxe é que eu son un namorado do oficio da canteiría, por múltiples motivos familiares, personales. Tuve a ocasión de ver traballar a canteiros ese traballo a man, e creo que, ademais de facer un extraordinario labor no noso territorio, na arquitectura civil e religiosa que todos podemos admirar, foron tamén grandes embaixadores da nosa terra, porque eu que son tamén conselleiro de Migración, moitos sitios que foron os galegos foron co oficio da canteiría, que era moi recoñecido. Por lo tanto, a ese oficio temos que tamén rendirlle homenaxe con celebracións, feiras e galas como esta. Moitísimas grazas. Gracias, conselleiro.